Despois de que o BNG presentase unha queixa ante o mal estado en que se atopaban os semáforos do Malecón, o Concello procedeu á súa reparación. Aínda así, dende a formación nacionalista insisten en que non se trata de casos illados, senón que a falla de mantemento nestes elementos de regulación do tráfico é unha constante no municipio. Pero máis alá do arranxo dun caso concreto, o que temos constatado do BNG é que hai unha total falta de mantemento nos semáforos, o cual é unha cosa, a noso ver, pois incluso diría que peligrosa porque afecta a seguridade viaria dos transeúntes, dos veciños e das veciñas. Non é un feito aislado, esta é unha cousa que se está prolongando no tempo. Todos temos visto pois semáforos con unha cinta aislante, semáforos pois agarrados cun alambre, creemos nós que hai unha deixadez no sentido de que hai carencia clara, reiterada e prolongada no tempo de mantenimento dos semáforos da Avenida do Malecón. Os nacionalistas non se opoñen nin moito menos á regulación do tráfico mediante semáforos, xa que a consideran positiva. Iso sí inciden na necesidade do seu mantemento para previr accidentes. Isto ten que ser unha constante, unha vigilancia constante, porque estamos falando da seguridade dos veciños e das veciñas. Nós estamos a favor de que haxa o tráfico regulado por semáforos, porque creemos que é unha cousa moi boa de seguranza para os viandantes, pero o que denunciamos, seguiremos denunciando se é necesario, é que ten que haber un mantemento constante, porque isto non é como cando se estropea un banco, que está mal, pero estamos falando da seguridade dos veciños e das veciñas e nós insistiremos sempre que sea preciso nese tema.